Preocupación no Barbanza ante a presenza de carabelas portuguesas nas súas costas. Unha nena de 7 anos tivo que ser trasladada ao hospital tras unha picadura na praia das Furnas. Que tal? Moi boa noite. A presenza destes animais mariños obrigou a pechar o baño o areal. De seguido ampliamos esta información antes titulares. 5 persoas resultaron feridas nun accidente entre un autobús e un guindastre. Foi na recta da Goulla, no concello de Meis. A Deputación de Pontevedra financiará a rehabilitación das casas dos mestres do Colexio Torre Illa na Illa de Arousa. Terán usos escolares. A Fundación Amigos de Galicia pon en marcha a campaña de recollida de material escolar. Busca que toda a cativada poida iniciar o curso en igualdade. Combarro acollerá a última fin de semana de agosto a Festa do Mar. Na súa programación a cita aposta por poñer en valor a cultura e a tradición marítimas. O circuito 4 carreiras unha meta arrancará na Pobra o 31 de agosto. Trátase dunha iniciativa de Barbanza Arousa para desestacionalizar o turismo a través do deporte. Estamos nas novas do día. Comezamos. Cinco persoas tiveron que ser evacuadas onte ao Hospital do Salnés tras un choque entre un guindastre e un autobús na estrada PO 532 ao seu paso polo concello de Meis, na recta da Goulla. Entre os afectados estiveron o condutor do guindastre, un home de 42 anos e veciño de Vilagarcía, e 4 pasaxeiros que viaxaban no autobús que realiza a ruta entre Vilagarcía e Pontevedra. Tralo impacto entre os dous vehículos, o guindastre saíuse da estrada e rematou nunha leira. Pola súa banda, o bus presentaba numerosos danos no lateral dereito da parte dianteira. O accidente supuxo un importante despregamento dos servizos de emerxencias. Participaron ambulancias do 061, a Garda Civil de Tráfico, o equipo de atestados e o Servizo de Mantemento de Estradas. En Pontevedra, detido un home por agredir a súa parella ao agarrala polo pescozo e tirala ao chan. O suceso rexistrouse na madrugada do 15 de agosto. A policía local foi requirida para trasladarse a unha céntrica rúa da cidade porque, segundo o relato dunha testemuña, vira como un home agredía a unha muller. Esta persoa explicou que viu como collía a muller polo pescozo, tiraba ao chan e despois agarraba polo pelo para levantala. Despois marcharon e entraron nunha vivenda da zona. Os axentes conseguiron entrevistarse coa muller, que confirmou que levaban varios meses tendo discusións fortes e que desta vez si a agredira físicamente. Incluso ensinoulle esas marcas vermellas que lle quedaran no pescozo. Nesta situación, a policía detivo o home, trasladouno a dependencias policiais e foi posto a disposición do xulgado. Dende o Concello Pontevedrés destacan que durante este verán constatouse un incremento de incidencias relacionadas coa violencia machista e apunta que a resposta inmediata tanto da cidadanía como das forzas e corpos de seguridade é fundamental para protexer as vítimas e garantir a súa seguridade. A presenza de carabelas portuguesas é cada vez máis frecuente nas nosas costas. Esta mesma semana, a aparición de varios exemplares obrigou a pechar o baño á praia das Furnas, en Porto do Son, despois de que unha nena de 7 anos tivera que ser trasladada ao hospital trala picadura dun exemplar. A bandeira amarela que estes días ondean a praia sonense das Furnas non ten que ver coa forte ondada nin coas condicións do mar. Débese á presenza de carabelas portuguesas que ao longo desta semana recalaron neste areal, chegando a picar a unha nena de 7 anos que tivo que ser trasladada ao hospital. Las 6:15 más o menos, encontramos una carabela portuguesa que le picó a una niña de 7 años. Vino aquí bastante asustada, tenía así las manos bastante rojas, vino con los padres y sí estaba bastante asustada y con bastante dolor. Llamé al 112, me dijeron que las ambulancias estaban bastante ocupadas y que era mejor que si los padres la pudieran trasladar al hospital, que ya era mejor, que así tardaba menos. Y así fue, llevaron los padres. Non se trata de medusas, senón de colonias de organismos mariños que adoitan buscar augas máis cálidas, pero que nos últimos anos están a ser máis frecuentes nas costas galegas. La primera que encontramos
fue el lunes, encontramos una y después ayer encontramos dos, una justo en la punta de la playa, en la esquina de todo, me imagino que sería arrastrada por las olas, y después pues fue la picadura esa, al 6:15 más o menos, cuando encontramos, aquí enfrente justo. A súa picadura, moi dolorosa, pode ter efectos graves, chegando mesmo a ser potencialmente mortal. Ante un contacto con estes animais é importante acudir ao posto de socorrismo para practicar os primeiros auxilios e aliviar a dor antes do traslado a un centro médico. Lo único que podemos hacer nosotros es pedir agua caliente en algún lado, que dicen que calma bastante el dolor, y después pues un traslado rápido, me imagino, para el hospital para que lo traten cuanto antes. No caso de atoparse cun exemplar, é obrigatorio comunicarlle ao servizo de socorrismo para proceder á súa retirada e decretar a prohibición do baño na zona. O Executivo boirense non tardou en respostar ás denuncias formuladas no día de onte polo Partido Popular relativas ao mal estado das instalacións dos depósitos de abastecemento de auga municipais de Boiro de Arriba. O tenente de alcalde, Luís Ruiz, negou as acusacións, indicando que se atopan en mellores condicións das que eles as atoparon cando chegaron á alcaldía en 2019. Non sei por qué, porque o Partido Popular fala cando nós estamos mellorando o servicio de abastecemento de agua. Eles comentan que a parte exterior nos atopa en boas condicións. O peor non estaba fora, o peor estaba dentro cando nos chegamos, porque había tuberías que estaban taponadas con cachos de madeira. Había bombas de abastecemento de agua que estaban oxidadas. Así é como nos atopamos as instalacións. E eu invito ya calquera veciño a que vaya a comprobar como están hoxe as instalacións. Renovamos todas as tubaxes, cambiamos todas as bombas de abastecemento de agua dos depósitos de Espiñeira e ademais renovamos os filtros que xa estaban no fin da súa vida útil. Eso é como nos deixou a noso Partido Popular, o abastecemento de agua, e iso é o que nos fixemos. Non só nos depósitos do Boiro de Arriba, tamén en Brazos, tamén no punto de captación de Brazos, onde as bombas que había eran dos tempos de velo, eran de comenzos dos 80, estaba todo completamente oxidado. Hoxe calquera veciño que poda ir ali poderá comprobar que as tubaxes as bombas están totalmente renovadas na captación de Brazos. E ese tipo de inversións xa está dando os seus froitos, porque este ano a rebaixa que vamos ter de consumo de agua, que antes lle tiñamos que comprar a Augas de Galicia e que agora non lle compramos porque actuamos en Brazos, calculamos que menos da metade. Este año Boiro vai pagar menos da metade de auga a Augas de Galicia porque estamos actuando na renovación das nosas captacións, as que facemos de forma autónoma sin ter que comprar. Ruiz referiuse tamén ás conexións ilegais á rede de abastecemento que denunciaba o Partido Popular. Segundo el, o goberno local está a traballar de cara a solucionalos, instando tamén aos populares a denuncialos se teñen coñecemento de algún caso. Alégrome de escoitar que o Partido Popular se preocupe polas captacións ilegais dos veciños agora que non están no goberno. É unha costumbre que suelen ter, que sempre se preocupan de resolver os problemas cando eles non están aquí. Cando están aquí preocúpanse de outras cousas. Entonces, bueno, nós sí vamos a atender esa demanda. Además estamos en contacto con empresas que nos están, bueno, indicando que formas podemos utilizar para localizar eses enganches ilegais. Todos aqueles que vamos localizando, estamos poñendo en orden, aínda non hai moito en Bealos ten producido algún destes enganches ilegais que estamos corregindo. Aqueles que vamos atopando nós, que están á vista, pois ímolos corregindo. Aqueles que non están tan á vista, porque a xente, bueno, fai as súas obras para que non se aprecie o que están a facer, bueno, estamos buscando información para corregilas. Se o Partido Popular é coñecedor, polo que vexo, deste tipo de actividades, estamos aquí para que non lo veña a decir. O sea, eu estou encantado de que me veñan a decir o que sabe que hai, que el non fixo, pero bueno, nós estamos aquí para intentar corregir o que eles non fixeron, non hai ningún problema. A directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro visitou esta mañá a lonxa de Ribeira para coñecer os últimos investimentos en maquinaria financiados con cargo á orde autonómica de axudas para equipamento. Aproveitou ademais a súa presenza na localidade para reunirse con responsables da confraría que lle demandaron apoio á formación e á rexeneración dos bancos marisqueiros.
Son moitos os equipamentos que ten implantado a Lonxa de Ribeira nos últimos anos para mellorar a eficiencia das instalacións e as condicións laborais dos traballadores. A directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro tivo ocasión de comprobar de primeira man estes investimentos, aos que o seu departamento ten destinado máis de 450.000 euros. Estábamos vendo investimentos que entre os anos 2022 aproximadamente e 2024 ascenderon a un total duns 450.000 euros en maquinaria. Me estaban ensinando agora, pois, entre outras, a máquina clasificadora do polvo, que lles permite facer unha labor moito máis áxil, moito máis rápida, a hora de etiquetar e a hora do prezo, de fixar o precio, de clasificar o polvo. Me estaban ensinando o silo de xeo, me estaban ensinando as distintas máquinas fregadoras, barredoras, bueno, todos os investimentos que se fixeron que redundan nunha mellora, pois, na eficacia e na eficiencia do que a propia lonxa e unha mellora tamén das condicións de traballo, pois, de todas as persoas que traballan na Lonxa de Ribeira. Tras o percorrido pola rula, a directora xeral mantivo un encontro co patrón maior e outros representantes da confraría, que lle trasladaron algunhas demandas relacionadas coa formación ou a necesidade de contar con semente para mellorar a produtividade dos bancos. A tema de cursillo de formación, que é moi necesario, últimamente estes últimos anos estamos facendo moitos cursos porque hai moita demanda de cursillos, e despois tamén a directora vamos a pedir tamén un pouco para a semente para intentar para a regeneración dos bancos, non? Este ano non tivemos ocasión porque non había para todos, era moi difícil, sabíamos que o que estuvo pasando en todas as rías, co tema das riadas, das xuvias, pois nada, para o próximo ano teremos que fazer. A Deputación de Pontevedra financiará o reacondicionamento das casas dos mestres do Colexio Torreilla na Illa de Arousa. A Xunta de Goberno aprobará este venres unha achega de máis de 150.000 euros para impulsar esta actuación con recursos procedentes do Plan Máis Provincia. As obras consistirán fundamentalmente en unha rehabilitación prácticamente, como dicía antes, integral, cambio de ventanas, de portas, aseos novos, espacios tirantabiques e demais, espacios comuns, novas instalacións de electricidade e fontanería, algo integral, que é moi importante, eu creo, para en este colexio, que, como decían, está tanto a educación infantil como o instituto, pois para darlle máis servicios á educación infantil. Obra interior que se poida, para rehabilitar ao final todas estas vivendas e poder ser empregadas para o ben tanto do colexio como do concello. E nada, agradecer a Diputación de Pontevedra, unha vez máis, as infraestructuras que se están levando por distintos concellos, neste caso da Illa de Arousa. Os traballos permitirán que estes inmobles actualmente en desuso poidan acoller novos usos complementarios ao centro educativo. O andar baixo, que será o principal transformado polas obras, acollerá un comedor escolar do que carece o centro na actualidade, e o espazo tamén contará con áreas pro uso da comunidade educativa e a AMPA do centro, onde se poderán realizar actividades, obradoiros ou albergar a ludoteca de verán. A intervención resolverá as deficiencias construtivas, mellorará o comportamento enerxético e a habitabilidade das edificacións, ademais de adaptar os espazos ás novas necesidades funcionais do centro. Reforzaránse os elementos estruturais, mellorarase a envolvente térmica e a acústica da cuberta e as fachadas, substituiránse as carpinterías, demoleránse os tabiques interiores, renovaránse as instalacións coa previsión de instalar aerotermia no futuro, e executaránse novos aseos e conectaránse interiormente as vivendas para conseguir un espazo continuo. No andar superior únicamente se demolerán os tabiques interiores e a intervención completa terá lugar unha fase posterior. O Partido Popular de Pontevedra denuncia a falta de dinamismo e actividade do goberno local. Segundo o seu voceiro, Rafa Domínguez, o Concello está paralizado e a licitación de obras públicas está a ser irrisoria, algo que, segundo Domínguez, redunda na desatención ás necesidades da cidade. Ya percibimos este agotamiento en el mandato anterior, esta falta de ideas en el periodo 19-23, pero es verdad que la primera mitad de este mandato lo que estamos viendo es inaudito. Estamos ante un ejecutivo que va literalmente arrastrando los pies. Y tenemos que denunciar tristemente que estamos ante un ayuntamiento absolutamente paralizado a causa de un gobierno que no sigue el ritmo que necesita nuestra ciudad. En definitiva, un gobierno paralizado, ausente y dimitido.
O Partido Popular de Pontevedra denuncia a falta de dinamismo e actividade do goberno local. Segundo o seu voceiro, Rafa Domínguez, o Concello está paralizado e a licitación de obras públicas está a ser irrisoria, algo que, segundo Domínguez, redunda na desatención ás necesidades da cidade. Domínguez puxo como exemplo a licitación de obra pública no primeiro semestre de 2025, cando apenas se acadaron os 472.000 euros en investimentos. Segundo o Popular, esta cifra reflicte unha tendencia negativa, xa que no mesmo período de 2024 tampouco se acadou o 1.000.000 de euros. O voceiro do PP Pontevedrés remarcou que mentres no conxunto de Galicia a licitación municipal de obras disparouse un 51% no primeiro semestre de 2025, Pontevedra quedou atrás. Na área pontevedresa, os populares destacaron a actividade de concellos como Poio, Sanxenxo ou Marín. Voltamos de contado, non marchen. Fundación Amigos de Galicia e Alcampo volven unir forzas para poñer en marcha a campaña Nas súas mochilas o seu futuro. Trátase dunha iniciativa solidaria que busca asegurar que a cativada de familias en situación de vulnerabilidade poidan comezar o curso escolar con material preciso para a súa educación. Un ano máis, dende Fundación Amigos de Galicia, levamos a cabo a campaña de material escolar Na súa mochila o seu futuro. Atopámonos aquí no Centro Comercial Alcampo de Vilagarcía de Arousa e animamos a toda a poboación a doar material escolar novo para que todos os nenos e nenas poidan comezar o curso escolar en igualdade de condicións. Así, o supermercado Alcampo de Vilagarcía, na Avenida das Carolinas, habilitará un punto de recollida de material escolar novo, onde a cidadanía poderá colaborar coas súas achegas. Tamén se poderá facer unha doazón económica a través de Bizum co código 02735 ou mercar unha mochila solidaria a través da páxina web de Amigos de Galicia. Con estas doazóns, a Fundación atenderá solicitudes de familias que non teñen suficientes recursos para afrontar a volta ao cole con igualdade, con especial enfoque na comarca de Vilagarcía e a provincia de Pontevedra. En 2024, Amigos de Galicia entregou 1.564 mochilas con material escolar a estudantes en risco de exclusión social. Cabe destacar que o arranque do curso estará marcado polo incremento do prezo dos libros e do material, cun gasto medio de 501,26 euros por alumno. O Concello de Rianxo vende informar que xa está aberto o prazo para a solicitude de axudas á implantación de novas empresas e comercios no municipio durante o presente ano 2025. Segundo informaron fontes municipais, este novo programa de subvencións impulsado polo goberno local está dotado cun orzamento duns 10.000 euros. A través del búscase seguir creando emprego e favorecer a apertura de novos establecementos comerciais no municipio. As persoas interesadas poden obter máis información no propio Concello. As bases da convocatoria de axudas están dispoñibles a través da web municipal www.concelloderianxo.gal. Ribeira celebra este vindeiro sábado 23 de agosto na Praza do Concello a segunda edición de Tendas á Rúa. A iniciativa de dinamización comercial promovida pola Asociación de Empresarios da localidade contará coa participación dun total de 16 comercios de sectores tan dispares como a moda, o calzado, os complementos ou os agasallos, que ofrecerán aos seus clientes importantes descontos nos seus produtos. Estará aberta en horario de 11 da mañá a 3 da tarde, pero pode verse cancelada en caso de chuvia. Para a realización desta actividade, a patrona local conta co cofinanciamento da Deputación da Coruña. Do 28 ao 31 de agosto, a tradición mariñeira volverá a ser a protagonista en Combarro, no Concello de Poio. Este ano a cita pon en valor a súa historia e reforza o seu compromiso co sector e a cultura. Falamos da Festa do Mar. A programación estrutúrase en 3 bloques na Praza da Chousa, o gastronómico, a carpa museo e as embarcacións tradicionais. O primeiro inclúe a degustación de produtos do mar nas food trucks Galicia Sabe a Mar, con actuacións musicais durante a sesión vermú do venres, sábado e domingo. Na carpa museo poderánse visitar exposicións sobre a cultura mariñeira, entre as que se inclúen maquetas de barcos e outras pezas cedidas por veciños, fotografías antigas
seleccionadas polo Ateneo Corredoira de Combarro, pezas do Museo do Mar de Vigo ou a exposición fotográfica no Centro do Mar coa colaboración de Culturmar. Ademais, tamén se inclúe o ciclo cinematográfico Cine do Mar en colaboración coa Asociación Museo do Mar de Marín, con proxeccións diarias de curtas ás 12:30 do mediodía. O terceiro eixo da programación son as embarcacións tradicionais, con encontro e regatas entre o venres e o domingo en colaboración co Club Mariño Reiboa, nas que participarán máis de 30 embarcacións. Outra parte importante da programación son os concertos gratuitos. Pasarán por Combarro, Lao Cabant e o Grupo América o xoves, Miss Cafeína o venres, Natalia e Coti o sábado e o espectáculo musical Pop Rock Symphony Fusion o domingo. O certame de música mariñeira celebrarase do venres o domingo pola tarde. Nos o que queríamos e o dixemos ao primeiro ano, que a Festa do Mar, o mar non fora unha palabra nun título dunha festa, sino que o contido, que as persoas que viñeran o que é a Festa do Mar tuveran e se marcharan impregnados no que é o propio mar, e creo que a programación así o demostra. Creemos que a programación é do máis variada para, en este caso, recoller todas as sensibilidades, tanto musicais como tamén de distintas idades. A Festa do Mar o que fai é centralizar aquí pois tamén esa filosofía de concepción do mar como fonte de riqueza, como fonte de atractivo turístico, como lugar de referencia gastronómica, como lugar tamén de referencia turística, e todo iso é un exemplo que debemos expandir ao resto de Galicia, dende aquí, dende Poio e dende o lugar de Combarro. Nos xuntámonos o fin de semana, veñen o venres, o sábado é a día gordo que facemos a regata remo pola mañán, logo a tarde facemos dúas regatas de Dornas, que é a proba da carta de Riboa, da proba puntuable de regatas de Dornas de Culturmar, e logo facemos a de embarcacións tradicionais, que xa son os de maior porte. Logo o domingo imos a visitar Tambo, facemos unha navegación e imos todas as embarcacións a visitar Tambo por dentro, con visita guiada, e logo rematamos, comemos e rematamos e marchamos. O domingo 31 de agosto arrancará o circuito 4 carreiras, unha meta da Mancomunidade de Municipios Barbanza-Arousa. Faraona Pobra, cunha proba urbana duns 8 kilómetros que agarda reunir a máis de 500 corredores. A aposta por un turismo activo que permita atraer visitantes durante todo o ano, máis aló do verán, levou a Mancomunidade de Municipios Barbanza-Arousa a deseñar un circuito de carreiras que, ademais de fomentar a práctica deportiva, contribúen a dar a coñecer os atractivos naturais e culturais dos 4 concellos que a conforman. Procuramos fomentar sempre un turismo de calidade, un turismo activo tamén, non? En ese sentido, pois, queremos empregar o deporte, queremos ir damando o deporte para atraer visitantes aos nosos concellos, a xente a participar nas distintas actividades, as persoas que os acompañen tamén, e que tamén pois, o deporte, as distintas actividades que organizamos ao largo do ano e que teñen que ver, pois insisto, neste caso con carreiras, pero con outros deportes tamén, como o remo, por exemplo, pois que tamén sexan unha porta de entrada da nosa mancomunidade para que a xente se achegue, vexa o noso territorio, coñeza, disfrute tamén da nosa gastronomía, etc. etc. O circuito arrancará o domingo 31 de agosto na Pobra. A partir das 11 da mañá comezarán as probas nas distintas categorías para completar un percorrido urbano que na carreira absoluta será de 8 kilómetros. Haberá trofeos para os primeiros clasificados en todas as categorías, así como premios en metálico para os 5 primeiros da xeral. Tamén se establece este ano unha gratificación para os atletas masculino e feminino que consigan bater o récord. Medallas para todos os participantes na categoría SU6 e SU8, trofeos aos 3 primeiros clasificados e clasificadas por categoría, premios en metálico e agasallos aos 5 primeiras clasificadas do xeral. A ver, serían o primeira clasificada 250 euros, o segundo 150, o terceiro 100, 75 e 50. E despois tamén teremos un premio especial de 200 euros a atleta femenina e o atleta masculino que batan o récord da proba. O récord masculino está marcado por Alejandro Fernández Rivera en 23 minutos 55 segundos e o récord femenino está marcado por Laura Santos Domínguez con 27 minutos e 0,9 segundos.
O resto das carreiras serán o 27 de setembro en Ribeira, o 1 de novembro en Rianxo e o 7 de decembro en Boiro. Poderase participar de xeito individual en cada unha das probas ou inscribirse en todo o circuito, para o que é necesario correr como mínimo en 3 das 4 carreiras. Falámoslles agora de vela. O Concello de Boiro foi escenario esta mañá da presentación da edición número 29 da regata Cenor. A proba organizada polo Club Náutico de Portonovo en colaboración co Club Náutico de Barraña desenvolverase esta vindeira fin de semana. En ela prevese unha participación de máis dunha vintena de embarcacións. Coa presenza do alcalde Xosé Ramón Romero, os presidentes dos dous clubs organizadores, Javier Ruiz de Cortázar, do Náutico de Portonovo, e Jesús Babío, do Náutico Barraña, presentábase esta mañá en Boiro edición número 29 da regata Cenor. A proba terá lugar esta vindeira fin de semana e constará de 2 etapas. O sábado arrancará en Portonovo e o domingo farase a viaxe de volta. Se sale el sábado por la mañana sobre las 12 y algo de Portonovo, se llegará por la tarde, a media tarde a Barraña, se hará una entrega de trofeos, lógicamente, el trofeo Concello de Boiro, y el domingo por la mañana volveremos a salir y, digamos, la etapa final será la llegada por la tarde a Portonovo con la entrega de trofeos ya de las clasificaciones generales. A mí solamente agradecer en 2 aspectos. Uno, como presidente del Náutico de Barraña, el que estén pensando siempre entre esta regata tan importante a nuestro náutico, que para nosotros es una satisfacción acoger una regata de esta dimensión, con el número de embarcaciones, la importancia que tiene. Y por otro lado, como consejero del patrocinador principal de Cenor, agradecer también que cuenten con nosotros, que también es un evento que estamos muy gustosos de ayudar, de participar. O alcalde agradeceu aos dous clubs a súa implicación na organización desta cita, que se repite ano tras ano, que se enmarca, segundo el, ademais, perfectamente na aposta do Concello polo deporte da vela en particular e o turismo náutico en xeral. Van a la 29 edicións e a verdade é que no Concello de Boiro estamos facendo unha aposta decidida polo deporte a vela e tamén polo deporte, polo turismo náutico e aí están as inversións que estamos facendo nos náuticos do noso Concello. Na proba está prevista a participación de máis dunha vintena de embarcacións, a maioría delas de clubs da zona. Cos deportes rematamos hoxe as novas do día. Quedan con toda a información do sector vitivinícola da man de orixe e calidade. Sexan felices.